Suspendeu o exame para o permiso de conducir e parece que con motivo, porque horas despois esnafrou un coche pouco antes de entrar nunha rotonda. A máis de que non podía levalo porque non tiña carné, ia drogada con cocaína e bebeda. Cuadriplicaba a taxa, o sea, é unha auténtica... Pues non estás en absoluto en condicións de poder conducir, e menos unha persona que non conduce habitualmente, probablemente, que non ten uns automatismos que xa temos os demais, vale? Que a pesar de que os teñas, con esa tasa de alcohol, estás incapacitado para conducir. Hai xente que conduce sin carné, e a verdad que a xente non ten moita conciencia da perigosidade que pode ter eso para un mismo e para os demais tamén, claro. Boas tardes, estamos a mércores 4 de marzo, benvidos ao Galicia Noticias. Os roubos de arte sacra en igrexas do rural de Ourense chegaron hoxe a xuízo. 4 persoas sentaban no banco dos acusados por elevar obxectos de varios templos. A Fiscalía pedía para eles 10 anos de cadea, pero houbo un acordo de conformidade entre as partes, polo que esas penas veránse reducidas á metade. Durante a operación, denominada 500 Templo Sagrado, os investigadores lograron recuperar algunhas pezas, pero outras de importante valor histórico perdéronse para sempre. Tamén se celebrou esta mañá a segunda xornada do xuízo contra 2 irmáns de Negreira que presuntamente intentaron matar o seu pai mallando nel brutalmente cunha cadeira. A Fiscalía pide para eles 9 anos de cárcere. A defensa solicita que os presuntos agresores cumpran condena nun centro psiquiátrico. Hai unha vaga de roubos no rural de Vilagarcía e os ladróns actúan con bastante descaro. Vexan como marchan saudando dunha casa que intentaban asaltar. Bótanse atrás ao comprobar que había xente na vivenda, pero xa ven que saen con toda a calma do mundo. Aínda así, os veciños están moi alarmados porque xa entraron en varias vivendas. A min entraron antes das Navidades xa. E foron, o sea, non revolveron a casa, non fixeron nada. Únicamente foron ao que foron, abriron un queixón, encontraron o xollero ali, levárono, unha caixa que había con relojes leváronas, e punto en boca, non nos enteramos de nada. Últimamente hubo bastante roubos pola zona toda. Trabanca, La Torre, indo a Zaguellán, por Cornace, o sea, os alrededores de Villagarcía. A presa de Ximonde, entre os concellos de Vedra e da Estrada, non puido resistir a forza do Ulla despois dos últimos temporais. Un dos laterais acabou cedendo e parte da presa veu abaixo. Agora o río discorre libre na beira da estrada. Os pescadores temen que a rotura afecte a pesca do salmón na zona, xa moi escasa nos últimos anos. Que normalmente xa baixaba un pouco de un regato, digamos, con estas chuvias ao final acabou levando un cacho da presa, non é un cacho moi grande, pero bueno, sí que afecta moito as corrientes, o efecto chamada para os peixes. Rompeu a presa uns 7-8 metros de presa, unha finca quitoulle un trozo grande, tirou uns árboles, e bueno, agora isto vai afectar pois para a pesca moitísimo. Ter un mural urbano coa cara dun mesmo no centro da túa vila e poder mirar para el todos os días non é cousa doada, pois iso é o que lle acontece a Remedios, que xa centenaria é a veciña máis popular da súa aldea do concello ourensán de Lobios. Ela leva con humildade iso de ser a estrela do lugar. Ora comprín 101. Moitos, non? 101. Carai. Son anos. Catro persoas sentaron hoxe no banco dos acusados da Audiencia Provincial de Ourense por roubos con forza en igrexas de varios concellos ourensáns. Finalmente, Laura, houbo conformidade. Sí, hai 4 persoas que debían responder por estes feitos, os supostos perpetradores dos roubos e un anticuario que actuaba de receptador. A Fiscalía pedía para eles un total de 10 anos de cadea, que grazas a ese acordo de conformidade verán reducidos a metade con penas que oscilan entre os 2 anos e os 6 meses de prisión. Na operación 500 Templo Sagrado recuperáronse máis dun 100 de obxetos de arte sacro con valor histórico, artístico e cultural. Malia todo, algúns dos obxetos roubados foron fundidos e vendidos por pezas. A maioría dos obxetos proceden dos concellos do Irixo e San Amaro.
Os feitos que se xulgan remóntanse ao ano 2022. Daquela a Garda Civil comezara a investigar varios roubos acontecidos en zonas rurais con igrexas, casas reitorais e mesmo pazos como obxectivo. Os ladróns forzaban a porta de entrada e levaban distintas pezas de arte sacra. Así aconteceu, por exemplo, na igrexa de Salamón de San Amaro, de onde levaron obxetos datados no século XVIII, ou a de Santa María de Vilela, en Punxín. Foi entón cando dous dos acusados acudiron a un comercio do Carballiño e venderon por 350 euros máis de 2 kilos de prata en pedazos, por 100 euros máis, 2 anacos dun cáliz. Volveron días despois a vender uns dentes de ouro cando as forzas de seguridade xa estaban sobre a pista. Aínda así, puxeron o foco na igrexa de Santa Baia de Reádegos, no Irixo. De aí levaron varias imaxes, o sagrario, 2 cálices, un incensario e unha patena. Varias das pezas están datadas no século XVIII. Segundo apunta a Fiscalía, trátase de bens con un importante valor histórico e artístico para o patrimonio cultural galego, pertencentes a unha tipoloxía abundante na relixiosidade galega da época. As indagacións das forzas de seguridade e a axuda das testemuñas levaron a detención dos acusados. A Garda Civil conseguiu recuperar máis dun cento de pezas de arte sacra dos séculos XVI e XVIII, 21 ornamentos litúrxicos, 3 misais do século XVII e 5 armas de fogo históricas. O acordo de conformidade reduciu a metade as penas que a Fiscalía pedía para os 4 acusados, 3 por perpetrar os roubos e un cuarto acusado de receptación. Mantense a cualificación xurídica dos delitos, pero as penas solicitadas oscilan agora entre os 2 anos e os 6 meses de prisión. As igrexas de Vigo tamén sofren unha vaga de roubos dende hai un mes. Preto dunha decena de templos foron asaltados nese período de tempo en distintas zonas da cidade. Dende a diocese Tui Vigo néganse a pechar as portas das igrexas, pero instan as parroquias a instalar alarmas. A igrexa de San Antón da Florida foi unha das últimas en ser asaltada. Os ladróns aproveitaron un dos momentos nos que non soe haber fregueses no interior do templo. E mentras un delas que estaba no peto forcexando para abrir o peto, que estaba incrustado en unha das columnas e non poido. Inclusive utilizou ferramenta, unha pata de cabra, para tratar de abrir o peto, pero foi imposible. Os ladróns actúan a plena luz do día aproveitando que as portas do templo están sempre abertas. O que non queremos é pechar as portas porque a xente quere vir a rezar, quere facer oración, quere entregar unha limosna a Virxen ou Santo, e o que non queremos é pechar as portas. Unha vez dentro, rouban todo tipo de obxectos. As igrexas, pois, unha delas a megafonía por completo da igrexa, quedou sin megafonía, nesa mesma igrexa un órgano portátil que había, noutras levaron un cáliz, roubaron un cáliz con que celebramos os sacerdotes diariamente a Eucaristía, noutras efectivamente levaron un peto. Desde hai un tempo os encargados das igrexas gardan a bo recaudo todos os obxectos de valor. Temos que guardar os misais, lavar os lavabos das mans, xa por suposto o cáliz, as patenas, os copóns, temos que guardar todo. As preto dunha decena das igrexas asaltadas están nos barrios e no centro da cidade. Que os peligreses vimos a dar os donativos para as nosas necesidades dos seres queridos e para axudar tamén a xente, os necesitados, e que non é correcto. Mi abuelo, ni todo el mundo va a la iglesia a rezar. Ah, non, tampouco. Ni todo el mundo, el que va a outras cosas. Desde a diocese Tui Vigo sospeitan que os autores dos roubos son os mesmos e instan as parroquias a reforzar as medidas de seguridade. Visto para a sentenza, o xuíz a 2 irmáns de Negreira acusados de intentar matar o pai a golpes. Na vista de hoxe, o forense que os examinou confirmou as patoloxías mentais que padecen, que deixaran a medicación e que tiñan ideacións delirantes e a animadversión cara ao seu pai. Aínda así, asegurou que non tiñan as capacidades anuladas cando cometeron a agresión, pero recomenda o internamento para evitar que poidan volver facer dano a terceiros.
Impasibles asistiron Alberto e Ricardo á declaración do forense que os examinou 3 días despois de que golpearan brutalmente a seu pai. Confirmou o diagnóstico de ambos, esquizofrenia paranoide un e psicose afectiva o outro. Os dous tiñan ideacións delirantes e animadversión cara a seu pai, o que ese mesmo día denunciaran por supostamente envelenarlle o gato. Non asumen a enfermidade e deixaran a medicación 15 días antes. Iso puido aflorar as patoloxías sumado ao consumo de alcohol e drogas. Tamén confirmou que practicaban rituais místicos e que aseguraban ter sido interceptados por unha secta. No informe recomenda o ingreso nun centro psiquiátrico. A pesar de su ya extenso historial médico, infradiagnosticados. Aínda así, o forense considera que as súas capacidades estaban diminuídas, pero non anuladas para cometer a agresión. O grau de afectación é fundamental á hora de establecer a súa imputabilidade. O que se vai discutir entón é se é un atenuante simple, estaban pouco afectados, ou se é o que eu defendo unha eximente incompleta, estaban moi afectados. Se hai unha eximente incompleta, hai unha rebaixa maior de penas e, aparte, o que permite o Código Penal é o que se chama unha medida de seguridade, que pode haber un seguimento psiquiátrico. E, por outro lado, os clientes sostenen que dime que non, que le están perfectamente ben. Eso, por un lado, sería indicativo desa enfermidade mental, pero por outra parte, a mí tamén me obriga a non pedir esa privación completa de facultades porque os clientes é o que me impoñen. Tamén declarou o forense que examinou as lesións do pai e asegurou que foron graves, pero a súa vida non correu perigo. Houve un receso mentres dúas forenses examinaron os acusados. Debían avaliar as súas facultades para poder declarar ou non. Concluíron que son conscientes de estaren sendo xulgados, pero incidiron en que persiste o risco de cometer accións similares e que deberían ter un seguimento ben nun centro psiquiátrico ou na prisión. Finalmente só declarou o maior dos irmáns e só respondeu ás preguntas do seu abogado. Dixo que foi o pai o que lle estaba pegando ao seu irmán e que el axudoulle como puido. Acusou o pai de maltratalos toda a vida. A Fiscalía rebaixou a pena a 7 anos de prisión por un delito de intento de homicidio. O anuncio do peche do after conflitivo Las Palmeras de Lugo non convence os veciños. O peche é temporal e a veciñanza pide que se lle revogue a licenza de forma definitiva. O local xera problemas no barrio da Milagrosa dende hai 2 décadas. As pelexas, os ruídos e a sucidade din os veciños que fan imposible a convivencia. Durante un mes e medio as portas das Palmeras estarán pechadas. O Concello acaba de adoptar a medida, pero non convence aos veciños. Vienen con esto nuevo, pero esto no soluciona, son parches, ¿no? Habrá que, si puede estar, pues que esté. Habrá que sufrirlo, pero si no, que tome medidas, porque quien sufre es toda esta gente que dormimos por aquí. Entendo que será algo temporal dependendo dos sucesivos expedientes que se vayan tramitando tamén. Eu a verdade que as peleas que prefiero que estea pechado. A sanción é por superar a capacidade e permitir sacar ao exterior consumicións. Dicindo que hai unha sanción grave por exceso de aforo, cando sabemos que non só foi un día, foi moitas veces durante moitísimo tempo. Unha tomadura de pelo. Nós creemos que isto non é de recibo, pois faltarlle o respeto aos veciños. O establecemento ten licenza de cafetería, pero funciona como after. Leva 2 décadas xerando conflitos no barrio. Son frecuentes as pelexas e as intervencións policiais. Non só as peleas, supoño que tamén os mexos da xente que sale para fora, cristales rotos, hai cousas que, claro, que ao vecindario non lle gustan, obviamente. Subía por aquí arriba, pois moi tranquila por esta acera. E saliu unha chica desde fora, botouse detrás de min desnuda. Eso é tremendo. Os veciños piden que se revoga a licencia de forma definitiva porque hai reincidencia nas infraccións. Pode haber 30 sancións, pode pagar cada unha das sancións, ainda que señan graves, pero seguir aberto. Nós o que exigimos desde aquí é unha modificación do artículo 36 que diga claramente que na primeira sanción grave hai un expediente aberto, na segunda sanción grave outro expediente aberto e na terceira definitivamente retírese a licencia. Canto durarían estes after se fora así? Moi pouco. Teñen experiencia do 2023 cando o local estivera pechado durante un ano, pero volveu reabrir e volveron os problemas. A casa non creo que teña forma de reconstruirse. Unha casa antigua de pedra, ardiu todo e creo que non lles van dar. Pero bueno, móveis agora non lle fan falta que non ten onde metelos. Eu está vivindo na miña casa porque tiña o sitio para alojalos, non terían. Estarían debaixo dun puente. Depois do que pasou, algo é algo, a ver se me entendes. Eso é
Quedou na ruína total. Un veciño de Poio de 88 anos resultou ferido tras caer polo mal estado dunha beira rúa en San Salvador. Non é o primeiro caso e son moitas as queixas ao respecto. A xente sortea como pode evitar as trampas de pedra nas beirarrúas de acceso a un centro comercial de San Salvador de Poio. Menos sorte tivo un veciño de 88 anos e caeu despois de tropezar e sufriu feridas en cara, mans e xeonllo. Salvoulle a vida que no momento de caer á estrada non pasara ningún coche. Se ve bastante deteriorado. Faise complicado pasar? Un poquito complicado. Bueno, está en proyecto de arreglarlo, non sei cuándo será. Muy mal, muy mal. All I can say. Eu, por agora, non caí, pero estou enterada que se ten caído máis persoas. Aunque sea ali, tamén se caiu un señor. Nesta zona hai contratempos case todas as semanas. Moitos xa están afeitos e só confían en que a situación mellore, pero multiplícanse os buracos e as baldosas levantadas e rotas. A máis, o paso de peóns carece de rambla de acceso, polo que dificulta a algúns enormemente o paso. Está moi complicada, ali non ten baixada pa unha silla de rodas ou andador ou algo. Teño que ir toda a volta por aí e meterme pa a casa. Aquí está moi complicado. Este puente que lo acaban de arreglar, todo este asfalto, tiene unos hoyos que cuando pasan los coches, los días que llueve, que son bastantes, pues los que venimos andando por el puente, pues nos duchamos vivos. Os veciños esperan que se axilicen as obras de humanización previstas antes de que o pavimento vaya a peor. En Culleredo, veciños e comerciantes uníronse para organizar un concerto benéfico co obxectivo de axudar unha veciña de 73 anos que perdeu a súa vivenda tras un incendio hai 6 días. Dende a organización destacan a rápida resposta cidadá e todo o apoio recibido. Casi toda destruída e por aí todo, e non nos permiten entrar nin porque corre o riesgo de colapsar. Non teño seguro. Hai un ano que o din de baixa, porque os seguros das casas que teñen madeira son astronómicos. E dixen, non, mira, non quero máis seguro, porque ten a casa 125 anos, nunca lle pasou nada, non lle vai pasar agora porque lle quito seguro, mira ti. Así explicaba Carmen o xoves pasado a situación en que quedaba despois de que as lapas devoraran a súa vivenda. Desde entón, ela, un fillo seu e máis unha neta están a vivir co seu cuñado Alfredo. Quedou na ruína total. Eu estaba vivindo na miña casa porque tiña o sitio para alojalos, non terían. A casa non creo que teña forma de reconstruirse. É unha casa antigua de pedra, ardiu todo. Así as cousas, Culleredo reaccionou como en Fuenteovejuna. Foi unha traxeda bastante grande no pobo, ainda encima tuvo a mala sorte que lle morreu o fillo uns días despois. E claro, entre veciños empezamos a chamarnos, escribirnos, que había que axudar a Carmiña como fora. Sempre que se axudar a unha persona que lle ardeu a casa, pois habrá que axudala. Nos ofreceron para facer andaina, nos escribiu carnicerías, bares, para axudar para facer a comida, teatro, nos ofreceron xogos para os nenos. E así foi como xurdiu a idea de organizar unha xornada solidaria o sábado 21 de marzo na pista polideportiva de Castro Laxe, a escasos metros da vivenda de Carmen, na que non faltará a música. Eu avisei a todos os músicos que coñecía, temos que mirar e xogar un pouco, porque todos non é imposible, porque a verdade é que son máis de 50, nos quedaremos con os poucos, desde logo o grupo da neta, que a neta de Carmen canta nun grupo, outro veciño tamén que toca nun grupo tamén, evidentemente, pois estarán, e despois pois meteremos non che podo dicir quen, porque todavía tampouco sei quen. A máis, habilitarase unha fila cero para aquelas persoas que non poidan acudir á cita, pero queren achegar o seu grande area. Xente que se puso en contacto comigo tamén para colaborar, de que forma podemos colaborar, pois donando cousas, pois aportando cando se faga a conta na fila cero. Nadie dixo que non, todo o mundo disposto a colaborar. Intentamos sacar todo o que podamos para levantar algo que sea pequeno para que poda vivir ela, o fillo e a neta, que están os tres. Realmente creo que non esperaban todo isto, pero nós estaremos aí para axudar en todo o que podamos, en todo.
Hai inquedanza entre os veciños de Vilagarcía pola vaga de roubos que está a afectar a múltiples localidades da súa contorna. Nos últimos días, os ladróns subtraeron xoias, reloxos, cartos e outros obxectos de valor de vivendas de Cornazo, A Torre ou Trabanca Badiña. Imaxes como esta convertíronse nun suceso común na contorna de Vilagarcía. Ladróns enmascarados captados polas cámaras de seguridade cando entran a roubar en vivendas de lugares como Cornazo, A Torre e Trabanca Badiña. Nesta última localidade sufriron ata 6 furtos nos últimos días, aínda que os primeiros casos da vaca de delincuencia se remontan a finais do ano pasado. A min entraronme antes das Navidades xa. E foron, o sea, non revolveron a casa, non fixeron nada. Únicamente foron ao que foron, abriron un queixón, encontraron o xollero ali, levárono, unha caixa que había con relojes leváronas. Últimamente hubo bastante roubos pola zona toda. Trabanca, La Torre, indo a Zaguellán, por Cornace, o sea, os alrededores de Villagarcía. O modus operandi dos ladróns é sempre o mesmo. Comproban que non hai ninguén na casa, acceden e subtraen obxectos pequenos e de valor. Iso sí, evitan causar danos materiais na vivenda e deixan todo prácticamente como toparon. En algunhas das casas entran e non destrozan. Aproveitan que hai unha ventana aberta, métense dentro, collen as cousas de valor e se van sin destrozar. Sí, non levan cousas voluminosas, levan cousas de valor que sean de pouco volumen, que pesen pouco. Sí, xollas, cartos, algún teléfono móvil que topan, reloxes, algunhas cousas de pouco peso. É precisamente a semellanza dos casos o que fai que os veciños sospeiten que os autores dos roubos son os mesmos. Se ben non saben quen poden ser os responsables, aseguran que coñecen os hábitos das súas vítimas. Xente que sabe que na casa non hai ocupantes, hai un caso concreto de unha persoa que estuvo hospitalizada e lle entraron nos días que esa persoa estaba hospitalizada, por lo tanto, ese conocimiento tiñen que saber. O sea, ou son xente daqui da zona ou son xente que reciben información de xente da zona. Esta situación está a infundir un sentimento de inseguridade na veciñanza. É por iso que dende a Asociación San Miguel recomendan avisar aos veciños antes de sair da casa para evitar que quede totalmente desatendida. Xa pasamos unha información aos veciños dicíndolle que están acontecendo estes roubos pola zona e que se teñen que deixar a súa casa pechada por uns días, que é conveniente de que lle avisen aos veciños colindantes para que lle avisilen e, cando hai algún tipo de sospeite, que chamen a policía. Son as precaucións que polo momento tomaron en Trabanca Badiña para tratar de poñer fin a unha vaga de furtos que está a ser investigada pola Policía Nacional. Bien, comezo do Galicia Noticias como en Ferrol a imprudencia dunha condutora puido acabar en traxedia. Suspendeu o exame do carné, pero aínda así colleu o coche e botouse á estrada, cargada de alcohol e tamén de cocaína. Xa se poden facer unha idea de que non chegou moi lonxe. Suspendeu o carné de conducir pola mañá e unha de dúas. O moito lle afectou ou pouco lle importou porque colleu o coche dun familiar á tarde e a correr. Cando quixo entrar na rotonda do Sin, un dos accesos á autoestrada, freou na medianeira, aínda menos mal. Hai xente que conduce sin carné e a verdade que a xente non ten moita conciencia da perigosidade que pode ter eso para un mismo e para os demais tamén. Primeira infracción de 3, a segunda positivo en alcohol. Cuadriplicaba a tasa. O sea, é unha auténtica barbaridade onde non estás en absoluto en condicións de poder conducir, e menos unha persona que non conduce habitualmente, probablemente, que non ten uns automatismos que xa temos os demais, vale? Que a pesar de que os teñas, con esa tasa de alcohol, estás incapacitado para conducir. E a maiores cocaína, tremenda viaxe. É un cóctel que se dá habitualmente. De feito, antes, fai anos, o que máis había eran tasas de alcoholemia e agora está se vendo moito outro tipo de sustancias, de xente que consume hachís, xente que consume cocaína. É a causa máis extendida de perda de puntos. Nos cursos de recuperación botan as mans á cabeza co que lles chega ali. Nos cursos, últimamente, o que se ve é a xente que ven bastante perxudicada. E temos descansos de 15 minutos. E o mellor chegas a primeira hora e tes os alumnos, pois ben, como teñen que estar. E nesos 15 minutos, cando chegan de volta, madre mía, hai algún que chega que xa non é capaz casi nin de subir as escaleiras. Casos que teñen o permiso retirado por haber cometido algunha infracción e veñen a facer o examen, pois moitas veces no seu vehículo. E claro, non poden conducir porque teñen retirado o permiso, entón nese caso non poden conducir. E evidentemente eso conlleva outra sanción a maiores.
Son delitos graves, no caso da muller de Ferrol que non chega aos 40 anos, delito penal. A espera da decisión da xustiza podería quedar inhabilitada para conducir durante un tempo, antes incluso de colgar o L. Outra cousa é que lle importe. É toda unha musa do rural e tamén unha das persoas máis queridas na aldea do Puxedo, no concello ourensán de Lobios, onde vive. Cumpre 101 anos e mesmo conta cun mural propio na praza do lugar. Nuns minutos estaremos con ela no Galicia Noticias para falar do segredo da súa lonxevidade, porque segue sendo moi vital e, por suposto, non falta a súa cita habitual coa horta. Hoxe preocupa a calidade do aire en toda Galicia pola chegada de calixe procedente do norte de África. Esta mañá xa non era boa na zona de Pontevedra. Xoel, contanos. Sí, pero non só aquí, Raúl, na cidade do Lérez, senón tamén especialmente nas provincias de Lugo e de Ourense ou noutras cidades do litoral atlántico, como poden ser as de Vigo ou a Coruña. En que se traduce esa calixe? Pois pode non ver a perfección as miñas costas unha visibilidade máis reducida do habitual pola presenza dese pó en suspensión e tamén un ton máis distinto no ceo. E que supón esta presenza de calixe? Pois tamén unha reducción na calidade do aire. De feito, as estacións de Meteo Galicia desta hora rexistran en moitos puntos de Galicia unha calidade regular ou directamente mala. A Xunta mantén activado un protocolo de actuación. Ademais, a Dirección Xeral de Saúde Pública recomenda tamén evitar os deportes ou as actividades ao aire libre, pechar fiestras e tamén portas no caso de persoas con problemas respiratorios, reducir a súa actividade no exterior, usar máscara ou mesmo gafas de protección. Este episodio podría prolongarse durante toda a xornada, pero a situación, a calidade do aire podría mellorar xa a partir da mañá coa entrada dunha nova fronte. Será na zona sur, centro e sur da comunidade, xa que na zona norte sí que teremos algo, pero non será a concentración maior como pode ser no centro e no sur da comunidade galega. Pois iso é debido á borrasca Regina, que podemos moi ver no mapa. Temos aquí situada no suroeste da Península Ibérica, arrastra ese polvo do Sáhara que afecta prácticamente toda a península, está entrando pola zona suroeste, sureste da comunidade galega. Será nesta zona do Mércores, onde tenemos polvo do Sáhara, será a partir de mañá xoves, onde unha fronte se abarra todo ese polvo hacia a zona leste da península e mellore a calidade do aire. Tras semanas de temporais continuados, estes días solleiros e de boas temperaturas fan resurdir os mercados ao aire libre. É o caso do da Estrada. Hai moita afluencia hoxe aí, Nuria. Sí, ben se ver, Raúl, que había moita gana de recuperar o pulso normal nesta cita semanal da Feira da Estada, tanto entre os comerciantes que levan moito tempo parados, varias semanas por mor desas borrascas constantes, como tamén por parte dos clientes. Entre os primeiros está Beatriz, que temos aquí ao lado, que vende produtos alimenticios. Beatriz, canto tempo foi no teu caso sen poder vir traballar? Pois un mes sin poder vir a traballar aquí. Sin vir traballar, sí, pero pagando todo. Autónomos, sí, o ayuntamentos, orales e todo, sí. Que con moita gana hoxe. Sí, moita gana. E a ver se temos suerte non ven máis chuvia, que Dios nos axude, como digo eu. Será que sí, moitas gracias. Bea, decía eu, moita gana entre os comerciantes, pero tamén entre os clientes. Por exemplo, xa vedes que ambientazo aquí neste posto. Vou preguntar por aquí. En directo para a Televisión de Galicia, vides a feira? A feira, claro, que vimos. Había ganas? Había ganas despois de tantos días que non se puido vir pola chuvia? Claro que sí, pois non a ver, queda estar metido todo o día na casa. Tanto que sí, moitas grazas. Jubilados, que facemos? Pois hai que vir, graciñas. Decía eu, Raúl, que como foi a feira, verase ao final do día, pero en calquera caso xa comezan a ver a luz ao final dese túnel de borrascas constantes, un túnel de borrascas en que houbo moitas perdas e un paro forzoso de traballo. En Santiago, a veciñanza da Falda do Monte Pedroso desespera esperando o remate das obras dun sendeiro peonil. O proxecto dunha senda peonil entre a zona urbana de Santiago e a parroquia de Figueiras na Aba do Monte Pedroso era unha necesidade e unha ilusión entre a veciñanza. Pero a ilusión vai esmorecendo, as obras arrancaron en 2024 e convertéronse no conto de nunca acabar. Meses no anos. Entonces isto penso que voume facer vella, isto non se vai a terminar nunca máis. Estamos, de verdad, que desesperados, porque que facemos ca senda agora? Non hai nin por onde pasar. Esa obra de aí está sin terminar, aí arriba tamén, e por aí abaixo.
As obras comezaron con atraso e pararon xa 2 veces. A Deputación explica que a causa son estes postes de telefonía. De que teñen que retranquear os postes, pero non retranquean, empezan a traballar, están uns meses e volven a parar as obras. Coa disculpa de que teñen que retranquear os postes. Non se retranquean, volven a empezar e volven a parar outra vez coa disculpa de hai que retranquear os postes. E ata o día de hoxe. Beiras, rúas e muros quedaron a medio facer nos núcleos de poboación e a situación non mellora nas zonas de estrada. Custa distinguir a senda peonil do carril de circulación de vehículos. É unha ampliación da carretera ahora mismo. Entonces o coche cerra a curva, colle o carril ese. De noite é moi fácil encontrarse por ese vial circulando os coches, motos. Hai coches que che adiantan pola dereita, e vou tan tranquila hacia a miña casa, e como unha flecha por outro lado, que pasa aquí? Temen que calquera día haxa unha desgraza e piden reforzar as medidas de seguridade que están previstas no proxecto. Vai a ter uns separadores horizontais postos aí, moi pouco visibles para os condutores, que non aportan ningunha seguridade. Insisto, é necesario que a senda sexa pintada de outra cor e se poñen elementos de separación verticais. A obra leva parada dende maio e exixen que se remate para dar un servizo esencial na zona. É unha zona de moito tránsito porque hai moita xente que fai moito senderismo, vai en bicicleta. Isto sabes a que velocidade pasan os coches, isto é primordial. Que o Pedroso que é un pulmón verde, pero como facemos os de Santiago para ir ao pulmón verde? Non hai por onde ir. Son 2,5 kilómetros de trazado, de momento sen data de finalización. Ante un treito da presa de Ximonde, entre os concellos de Vedra e da Estrada. Os pescadores temen que a rotura afecte a pesca de salmón na zona, xa moi escasa nos últimos anos, Iria. Si, de feito, este ano está vedada a pesca do salmón pola escaseza de exemplares. Agora mesmo, coa ruptura da presa, é certo que os salmóns van poder remontar mellor o río, pero tamén a ruptura da infraestrutura pode afectar o centro de conservación que hai na mesma zona e que se dedica a marcar os exemplares co fin de preservar a especie para o futuro. A presa de Ximonde non puido resistir a forza do Ulla despois dos últimos temporais. Un dos laterais acabou cedendo e agora o río discorre libre na beira da estrada. Que normalmente xa baixaba un pouco de un regato, digamos, con estas chuvias, ao final acabou levando un cacho da presa, non é un cacho moi grande, pero bueno, sí que afecta moito as corrientes, o efecto chamada para os peixes. Rompeu a presa uns 7 ou 8 metros de presa, unha finca quitoulle un trozo grande, tirou uns árboles, e bueno, agora isto vai afectar pois para a pesca moitísimo. Unha pesca de salmón xa moi minguada nos últimos tempos. De feito, este ano está en veda. Pero di Manuel que aínda que se puidera pescar, non os darían collido, porque ao romper a presa, os salmóns teñen por onde remontar o río sen atrancos. Entonces o salmón chegaba á presa, vía que non daba subido, baixaba abaixo, sabes, a descansar. Aquí agora, co troce que hai aberto, o salmón vai subir sin problema ningún. Xa non había agora, bueno, agora xa nada. Agora xa non hai nada que pescar. Na outra beira da presa está o Centro Ictiolóxico de Ximonde, que axuda ao control da conservación do salmón. A eles a rotura do salto vailles dificultar o conteo de exemplares que ata o momento remontaban pola súa escada. Por un lado, para os peixes é mellor, porque teñen máis disponible río e tal, nos non podemos saber cantos peixes van a pasar por aí, claro. Aquí isto basicamente é un control. A veces sí que se colle algún macho femia reproductor para levar a piscifactoría e se crían en cautividade para despois facer soltas de alevins, pero en xeral todo o que se controla aquí mídese e soltase. Sospeitan que a rotura se tivo que producir hai semanas, pero non foi ata estes días que baixou o caudal do Ulla que quedou á vista a dimensión da desfeita. Na aldea de Puxedo, no concello ourensán de Lobios, celebraron esta semana os 101 anos da súa veciña máis coñecida. É Remedios Cabanelas, a protagonista do mural do artista urbano Mon de Bane, que ilumina a praza da súa aldea. Co seu sorriso eterno, Remedios representa a imaxe viva da muller rural galega. Como a muller famosa que é, atopamos a Remedios posando para unha sesión fotográfica diante do seu propio mural en Puxedo, Lobios. Posou pro artista urbano Mon de Bane no 2017 con 92 anos e agora xa pasa dos 100. Agora cumprín 101.
Moitos, non? 101. Carai, Son anos. de que oi un pouco mal, non? Sí. E faltame moita vista, o pelo tiño un pelo largo, como me tinha medo, entrazaba, e agora vai, o pelillo vai se marchando, as mouciñas van se engurunhando, as perniñas tórtense. Pero que non perdeu é o seu fermoso sorriso, o seu ollar pícaro, nin a sabedoría dunha muller que sempre foi bela e algareira. Sí, sempre foi. Eu tamén non sabía. Eu puña un bigotiño, veía así un bigotiño, así como os homes de pintura. Puñame así cara as motas. O bigote era pontroido ou era dial? Era pontroido, o bigotiño foi como se foron... Eu veíaba o solto e o agarrado, era velledeira que nin Dios. E segue a ser unha bromista, a muller máis famosa, a influencer de Puxedo e tamén a máis querida. Que? Levarán? Non me deixes de levar, Non levan que ni a deixamos levar. Non. Máis famosa por, bueno, por humilde que é, boa persona, e despois á parte, por, bueno, por cumprir os anos que cumple. E da maneira que está, claro. Pois ainda vai pa a horta, ainda vai cavar... Como foi a festa? A ver. Ahora comer e dormir. Agora pasámoslo ben. Pero antes pasábase moi mal. Moita pomiña. Moi alegre, moi familiar, moi boa persona. E por iso toda a aldea celebra o xeito de vida desta musa do rural. Colleronme a min, porque